Ola, soy Consu, youtubeira rianxeira das novas, últimas xeneracións de youtubeiros de la tercera edad. Me encanta. Eu me apuntei sin tener ningunas ganas de ser YouTube ni de nada porque nunca me suelo meter, bueno, alguna vez para oír reggaetón o alguna cousiña así que me manden, pero non soy moi de estar metidas en las canles. E logo, bueno, pois esas cousas me vino moi bien, porque eu sou galega, pero nunca falei galego, pois porque mi época que viví aquí hasta os 18 anos non se falaba o galego donde eu vivín. Nunca supe falar, o falei sempre moi mal, e agora, gracias a isto de ser youtubeira, xa veis que o intento. Hablo a trompicóns, pero eso non por falar o galego, é porque xa a cousa, como soi de a terceira edad, ya non rige, e unha non ten tanta soltura para falar. Ademais, que con isto de youtubeiros rianxeiros llevamos ya meses que xa salimos na tele e pois he gravado un mogollón de cousas. Pero logo me metí na canle e digo, pero por favor, se hai coach que hablan destas cousas e además todo pois con alguén que les grava e todo así como moi profesional. Entón, pensei máis cousas, pois falar de as cousas as contradicións da vida, non? Esas palabras que se ponen de moda e que logo dices, non funcionan. Por exemplo, a palabra diversidade. Ai, ora nos encanta, somos diversos, somos diferentes, pero logo somos moi gregarios, logo solamente queremos aos que son como nós. E cando aparece alguén que non é como nós, ai, bueno, deixa estar, non? Porque é tolo, é distinto, non nos gusta e le temos medo, non? Bueno, pois esas cousiñas. A palabra así que de moda é a privacidade. A privacidade, por Dios, o sea, pero si é o momento onde hai menos privacidade. Por exemplo, eu nesta casa, pois algunhas veces teño aquí unha alarma e me hablan os de la alarma, por lo cual, se me falan é porque me escuchan, cando quieran poden pinchar e estarme escuchando. Teño un móvil, moitas veces os móviles de repente tamén falan e dices, pero isto que é? Ou moitas veces te llaman por teléfono e resulta que non é nadie, é unha amiga tuya que se le metió tu número e entonces estás escuchando si quieres e eres indiscreta o que di. Bueno, pois esas cousas. Ou simplemente o ordenador, que yo ao mi ordenador le puse unha tirica aí donde para el Skype. Pois eu solamente o destapo cando eu quero, pero si non, non. Porque tamén sei que si non pode haber aí alguén así. A ver que cuenta esta, que cosa máis interesante. Bueno, cousas. E logo pensei, mira, vou a falarles de Rianxo, que é maravilloso. Eu vine a vivir a Rianxo fai 2 anos. Por eso me considero sexagenaria adolescente, porque me o estou pasando de miedo. Nunca mellor. He vuelto a tener 15 anos e sinceramente, por ahora, me siento moi ben. O sea que a cosa funciona, porque encima me he jubilado, pois non podo pedir máis, non? Isto de tener unhas vacaciones eternas en un pueblo como Rianxo é o mellor que te pode pasar. Entón, pois pensei, bueno, me dijeron unos amigos, oye, preséntanos Rianxo porque tiene moitas cosas interesantes. Entonces, a mí había cosas cando cheguei a Rianxo que me encantaban, como a Plaza do Coño. E tú sabes por que se llama do Coño? Porque cando vieron a escultura da Manuela, dixo a xente, pero que coño é isto? Entonces quedou con o nombre da Plaza do Coño. O me encantaba un cartel que había ao lado del cementerio donde se vendían casas, esto no me lo tenía que haber preparado, pero a ver si me sale, y ponían apartamentos con vistas al futuro, y a mí me parecía genial. Bueno, pues esas cousiñas divertidas. Logo, Rianxo tiene moitos sitios que ver, moitos recorridos por facer. Ayer me pasé 2 horas y media intentando pasar a ordenador toda unha carallada que tenía, que os había contado en outro momento, pero que, vamos, al final dixe, por favor, que loro, déixame estar. Entón, que os digo? Que seáis felices, que paséis de todo, que seáis vosotros mismos e que nada, que fagáis o que queráis, que é o millor, e sempre, como digo yo, respetando e queriendo fundamentalmente aos demais. Un besiño, esta é a Consu e estas son as cousas de Consu. Chao, chao.